Boas tardes e benvidos ao terceiro dos 4 encontros da Escola Galega que organiza La Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Universidade. Eu son Sara Carreira, xornalista da Voz, e hoxe voulles falar da FP e dos seus retos. E para iso estou nun centro integrado de FP, nun CIF FP. Neste caso, no Someso, na Coruña, que os que teñen certa idade, entre os que me encontro, pois a recordamos como Acelerada. E conto cunha axuda de persoas que saben moito deste tema para que podamos entender que significa FP. E o primeiro que teño que presentarlles, pois non necesita moita presentación, porque é o conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Boas tardes, benvido e moitísimas grazas por estar aquí. Gracias a vos, estamos encantados. Sí, o feito de que sea o conselleiro este aquí para falar da FP, supoño que algo quererá decir, non? Da importancia da formación profesional. Bueno, a formación profesional é unha parte moi significativa do sistema educativo galego. Quizás unha das partes que nos últimos anos ten avanzado máis e mellor e que ten un avance cualitativo e cuantitativo máis forte e que ten gañado pois, un enorme prestixio social que creo que hai unha necesidade tamén social e económica pois, da formación profesional. Hai datos puramente cuantitativos que vemos como na última década fomos capaces prácticamente de duplicar a matrícula, é un dato cuantitativo. Sobre todo porque hai moitos menos rapaces da mesma idade que hai 20 anos. Sobre todo porque hai moitos menos rapaces que hai 20 anos. Hai outros datos cuantitativos que teñen que ver co incremento da empregabilidade, da inserción laboral, pero eu me quedo máis cos datos cualitativos, coa percepción cualitativa. Creo que se pode resumir en dúas frases, e aquí hai moitos profesionais da formación profesional a quen temos moito que agradecerlle como administración e como país. Por unha parte, o prestixio, e por outra parte, a confianza. O prestixio no sentido de que a formación profesional é, sin dúbida, pois unha porta á empregabilidade, unha porta ao mundo laboral, e é unha porta de entrada e saída, porque dos centros educativos salen moitos profesionais para as empresas, pero tamén é unha porta de entrada, no sentido que o mundo laboral, o mundo do traballo, o mundo da empresa, entra no mundo educativo para decirnos o que temos que facer para dar servicio á sociedade. Nós estamos aquí para servir á sociedade, para ser útiles á sociedade. E a segunda palabra, xunto con o segundo valor, xunto ca palabra prestixio, para min é a palabra confianza. Confianza tamén nun sentido amplo, non? Confianza das familias e dos nenos e das nenas, dos mozos e das mozas, en que na formación profesional pois teñen un futuro, van ter unha formación práctica e van ter pois un camiño para ter unha vida plena cun traballo, cunha formación, cunha capacitación, cunha competencia. E con un bo soldo, porque ademais cun bo soldo en moitas ocasións, e tamén a confianza que ven de fora para dentro, é dicir, a confianza cos sectores productivos e, sobre todo, as empresas. Moitas empresas teñen, nos últimos anos, na formación profesional como un servicio que lle presta, neste caso, pois, a administración, para fornecerse de profesionais ben formados que aporten pois, valor engadido, que aporten competitividade, que aporten capacidade de innovación, que aporten novas ideas, en definitiva, que sexan un engranaxe positivo para as empresas. E creo que en ese xogo, prestixio, confianza, se engloba pois, a potencia que nos últimos anos temos adquirido e que a mí me gusta sempre dicir, me terán escoitado moitas veces, que asistimos a unha auténtica revolución silenciosa. Os que xa temos certa idade, Sara, aquí hai moitos presentes, outra xente pois é máis nova, tiñamos unha percepción do que era a formación profesional. Hoxe, é justamente ao contrario. Hoxe a formación profesional é prestixio, é confianza, é innovación, é capacidade de sentar as bases para o futuro das persoas, dos nenos, dos mozos e das mozas que fan estes estudos e, sobre todo, eu sempre me gusta tamén dicir que é unha especie de micromundo. Na formación profesional temos un micromundo onde nos topamos con carpinteiros, con futuros carpinteiros, con futuros profesionais da sanidade, con futuros profesionais da hostelería, con futuros profesionais do mundo da química, con futuros profesionais do mundo das tecnoloxías. En definitiva, é un microcontinente formativo
que co traballo, creo que colectivo, non? Como unha especie de cadea de valor onde hai moitos eslabóns que todos temos que estar ben hilvanados, estamos axudando pois a construir pois un futuro mellor para os alumnos e un futuro mellor tamén para as nosas empresas. Bueno, se ve que o conselleiro valora moito a AFP por todo o que nos ha contado. Tamén temos con nos hoxe pois, a Víctor Varela, que é o noso anfitrión. Moitas grazas, Víctor, por acollernos. É o director do CIFP Someso, e cando falaba o conselleiro de que a vinculación da empresa cos centros de formación, os institutos, ti que levas 20 anos en isto, me imagino que hoxe os centros integrados de FP como este no que estamos, me imagino que a cosa cambiou moitísimo, non? Sí, partindo que fai 20 anos centros integrados non existían aínda. Pero es que 20 anos é o ano 2000, porque ás veces nos olvidamos, nos esquecemos de que estamos falando cando falamos de 20 anos. Sigue, perdona, Víctor. Nada, pois efectivamente, nestes 20 anos, cada vez ten que ser así, as cousas cambiaron moito, e baixo o meu punto de vista, para ben, para ben. Dende cambios dende o punto de vista normativo, pois fai 20 anos estábamos coa LOGSE, hoxe estamos ca LOMLOE, entre un e outro, efectivamente, entre un e outro, pois saltamos na LOE e a LOMCE. O cambio máis significativo destes todos, pois tal vez estea na LOE, no 2006, que deu lugar a un cambio no currículum de todas as ensinanzas dos ciclos formativos de formación profesional. Pero indo máis ao día a día, o que vivimos nos centros, pois hai cambios que se notan tamén, non? No ano 2000, que foi cando efectivamente empecé eu como docente, como profesor, existían os programas de garantía social para aqueles alumnos que non acababan os obxectivos na ESO. Entonces, pois, para reenganchalos ao sistema educativo, teñamos estes programas de garantía social. A continuación pasaron a denominarse PCPIs, programas de cualificación profesional inicial. E hoxe temos os ciclos de formación profesional básica que teñen pois, unha estrutura moi similar aos ciclos de medios e ciclos superiores, ordinarios, e que ademais lle dan a posibilidade de ter unha titulación, o título da ESO. Pero que nos imos centrarnos hoxe nos ciclos de grau medio superior, porque o ciclo de FP básica, que é moi importante, é moi interesante para os rapaces que quedan descolgados da ESO, é un invento da LOMCE que é moi bo, funcionou moi ben e funciona moi ben, pero é distinto, porque digamos que a FP básica, ese sí que é un plan B para os rapaces, efectivamente. Non? Sí, hai outras... Mentres que o grau medio superior xa son outras cousas. Outro exemplo de cambios que se viñan producindo, pois está na FP Dual, tan de boga, pois fai 20 anos que eu sepa non había FP Dual, ou se había era unha cosa moi residual ou puntual, eu creo que non había. Hoxe, a oferta da FP Dual en todos os centros e nos centros integrados, pois é unha parte importante da oferta de todos os centros. Eso é moi interesante porque eso me leva á empresa, porque non se entende a FP sen empresa, porque é a maneira que ten a formación profesional e a maneira que adopta España de formar aos seus traballadores. Entón, necesita coñecer o que necesita a empresa e a empresa necesita estar cerca, preto dos traballadores cando se forman para que, bueno, cumplan as expectativas. E por eso hoxe está con nos Lorena Suárez, que é a directora de Recursos Humanos pois dunha empresa que se chama Quimac e que é de Contrat. Se eu lles digo a vostede que de Contrat, pois seguramente a meirande parte dos que escoitan isto non saben o que é, porque eu o souben fai pouco, non? Pero realmente é un sector productivo moi importante, moi interesante, e que ademais Galicia é casi, non sei se potencia mundial, porque o mellor é moito, pero cando menos é española. Contanos, antes de nada, Lorena, bueno, benvida, grazas por estar aquí primeiro, e contanos mínimamente que é o Contrat. Muy bien. Bueno, pues en primer lugar agradecer evidentemente la presencia que habéis dado en este foro a las empresas, en este caso a Quimac especialmente. Y el Contract, Sara, sí que tengo que puntualizar que es potencia mundial en Galicia. Bueno, no me atrevía, porque los jornalistas somos unos exagerados. Entonces, efectivamente, el Contract que en este momento está en Galicia, pues aportando más de 4.000 empleos directos,
¿vale? Tanto en nuestra provincia como en la provincia de Pontevedra, Lugo y Ourense, que nació además alrededor de pues una empresa principal que tenemos aquí en La Coruña, ¿no? Número 1 en su sector, que todos conocemos, y que nos ha permitido pues acompañar no solo a Inditex, sino a grandes firmas, ¿no? A nivel mundial. Entonces, ¿qué es el contract? Bueno, pues el contract va desde, principalmente el contract lo que hace es que todas aquellas imágenes, ¿no? Relacionadas con el producto que puedan estar en un local comercial, pues el mundo del contract, desde la iluminación, la construcción, el mobiliario, elementos estructurales, fachadas, etcétera, pues lo hace realidad, ¿no? Entonces nosotros en Kimak trabajamos desde la conceptualización del diseño, ¿no? Que tienen pues los creadores, los artistas, los arquitectos de cada una de las marcas, hasta la fabricación, industrialización de esos productos y la instalación, no solo en Galicia, sino en cualquier parte del mundo, ¿no? Que es lo que nos hace potencia mundial a todas estas empresas del sector, porque pues exportamos nuestros productos allá donde nuestros clientes nos necesiten. Entonces tenemos una potencia internacional aquí en Galicia, ¿no? O sea, que eso que dicen, que Galicia amuebla, decora y amuebla y pone a funcionar pues las tiendas de los diseñadores más importantes, los hoteles de más estrellas del mundo, ¿es así? Pues es así, al menos desde Kimak participamos en más de 19.000 proyectos al año, y en 96 países, con lo cual es una pequeña aportación, ¿no? Que hacemos efectivamente al mundo del retail o de, como bien dices, de restauración, hoteles o incluso espacios de oficinas, ¿no? O espacios públicos, ¿no? Al final se trata de crear ambientes, ¿no? Claro. De crear Supongo ambientes. que en ese contexto el tener trabajadores bien formados es fundamental para cumplir las expectativas del nivel, ¿no? Que se les exige a una empresa de ese calibre. Efectivamente, yo me ratifico en las palabras que decía el consejero en cuanto a que para nosotros la formación profesional responde a poder responder a nuestros clientes con la calidad que se nos exige, ¿no? Estamos en un mundo de competitividad y de un nivel de calidad excesivamente alto, porque pues si creamos ambientes de calidad, de pequeños detalles, ¿no? Entonces nos permite que en la cadena de valor de nuestro producto pues esté incluido, ¿no? Aquellas personas que tienen una alta especialización en cada tarea que hace, desde el arquitecto, ¿no? En el ámbito del diseño, pero también necesitamos el carpintero de madera para fabricar los muebles, el operador del CNC para cortar metacrilato, necesitamos el soldador, necesitamos el electricista para cablear todos los muebles, ¿no? Que la iluminación LED que pueda llevar un mueble. Claro, porque como se monta entera la tienda, lo que sea... Se monta entera. O el albañil para hacer el espacio de la edificación civil, ¿no? Bien. Bueno, despois desta primeira ronda de presentación, eu teño que contarlles un pouco, poner en contexto que é a FP, de que estamos a falar cando falamos da FP, porque o que comentábamos aquí, pois a xente de certa idade temos unha percepción, ou tiñamos unha percepción da FP que non se corresponde coa realidade. É o xeito que ten España de formar os seus traballadores, divídese a nivel estatal, o sea, en todas as comunidades, divídese en 26 familias que son, pois non sei, sanidade, química, electricidade, informática, o sea, grandes grupos temáticos. Hai 26, Galicia ten 25, nos falta do vidro, que non temos hasta agora, vai a saber ao mellor no futuro sí, pero do resto de familias hai ciclos, e hai ciclos casi todos, non sei, supoño que prácticamente todos están aquí representados, e a FP ten 3 etapas, como comentaba Víctor, que son a FP básica, que digamos que un pouco diferente do resto, porque é unha alternativa á educación secundaria, a educación obligatoria, cando un rapaz, ten un traspié ou lle vai un pouco mal ali. Despois está a FP de grado medio, que empézase cando se remata eso, é dicir, aos 16 anos, non? Son 2 anos, saese sendo técnico, sendo operario, para entendernos, e despois está a FP de grau superior, que recolle aos rapaces de bacharelato, é dicir, hai que ter o bacharelato, non necesariamente, pero sí mayoritariamente, o 70%, ao menos o 70% das prazas de FP superior son para bacharelato. Además, hai algúns ciclos, os ciclos son os títulos do que se ofrece, que teñen unhas notas de 7, 8 de media no bacharelato, o sea, non é ninguna tontería o que a exigencia, non?
E unha vez que se remata eses 2 anos, pois a persoa titulada é un técnico superior no que sexa. Despois imos falar, quero eu falar dos mitos da FP, que hai moitos, pero antes de nada a primeira pincelada para que quede claro e é que cando un rapaz sae da FP superior pode pasar automáticamente, sin cupos, sin selectividade, sin examen e sin nada á universidade. E o digo porque os pais moitas veces temos medo que os nosos fillos, cando elixen os seus estudos, se pechen algunha porta. Bueno, pois que saiban que a FP superior, a FP de grado medio non, porque ten que despois pasar a superior, pero na FP superior entra directamente na universidade, dende calquer ciclo a calquera grado, calquera. Física, medicina, calquera. Bueno, dito isto, que sempre o quero aclarar, porque todos os meses de maio sempre alguén me pregunta se hai cupos, se non hai cupos e tal. Bueno, pois, dito isto, pois empezamos un pouco xa en materia, preguntándolle ao conselleiro. En Galicia hai uns 180 centros públicos de FP, hai uns 60 privados ou concertados, e desos 180 públicos hai 26 que só teñen FP. A meirande parte teñen, son os IES, os Institutos de Ensinanza Secundaria, que teñen ESO, bacharelato, algún ciclo de FP, pero despois están centros como a este no que estamos, nos CIF FP, nos centros integrados. Estes hai 26 en Galicia, teño o dato, non sei se é correcto, porque como hubo cambios últimamente... Creo que 23, pero 23, bueno, 23 ou 26, sí. 23, non? Vale, ben. Pois 23, porque contei 2 veces os 3 que fixeronse este ano. O Leis, a Universidade Laboral e el Fragas do Eume. Normalmente, hasta agora, se convirten os centros de institutos de secundaria, algúns, por algún motivo, se convirten en centros integrados de FP. Esa va a ser a política que se siga ou se van a hacer centros novos? Como se va a crecer hacia ese camiño? Bueno, levamos xa anos impulsando de xeito progresivo o que se denominan os CIF de FP, que no fondo son institutos especializados en formación profesional. Todos lembramos nos vellos tempos, cando había BUP e COU e cando había FP. No seu momento parecía boa idea, e quizás pudo haber sido naquele momento fusionar e mezclar a FP tradicional co BUP e COU tradicional. E posteriormente se decideu que parecía máis lóxico volver a ter centros especializados na formación profesional. E aí nacen os CIF. Nos últimos anos, na última década, se duplicaron o número de CIF. O ano pasado, 3 novos na Coruña, en Pontedeume, en Ferrol, aquí cerquiña na antigua Laboral. Tamén é certo que hai algúns IES que teñen un funcionamento brillantísimo no ámbito da formación profesional, convive perfectamente, algúns de unha grandísima potencia son IES no ámbito da formación profesional, pero certo é que os CIF teñen unha gran potencia no sentido que suelen ser centros grandes, cunha gran oferta formativa, que ocupan grandes compresos, como pode ser este de Someso, como pode ser a Laboral, como pode ser outros moitos. É impensable, non? Facer unha cousa así de novo. Hoxe é difícil, sí. Tamén é certo que hoxe temos un parque inmobiliario moi forte, moi potente. A Consellería de Educación ten máis de 1.100 centros educativos, 1.100 edificios. Algúns como este, dos anos 60, 70, grandísimo. Un problema... A Laboral de Colleredo é enorme, non? O Manuel Antonio de Vigo, o Politécnico de Vigo, ou o Compostela de Santiago, son grandísimos centros. Pero sí é certo que os CIF teñen un referente fundamental que quizás é o máis importante, que é o vencellamento e as referencias co mundo da empresa. Teñen uns sistemas de funcionamento particulares, teñen un réximen específico, teñen sistemas basados tamén con procesos de calidade. A idea é convertir institutos en CIF. Temos que progresivamente ir traballando en esa línea. Non é unha línea que tampouco teñamos que obsesionarnos, pero é unha línea que ten que preocuparnos. E temos que ir progresivamente, dun xeito consensuado, sin generar un estrés innecesario, pensando que os CIF son parte do presente. Nós temos aproximadamente a metade dos alumnos en CIF
e estamos traballando de modo progresivo en aumentar a rede, incrementar a rede, sobre todo por a parte máis importante, que é a confianza e a conexión co mundo laboral. Claro, es que eso é o que yo lle vou preguntar a Víctor precisamente, que diferencia hai no funcionamento entre un IES e un CIF. Un CIF, visto dende fora, que eu coñezo algúns, e a verdade é que son unha maravilla, en parte porque son edificios maravillosos, enormes, con unha capacidade que, claro, non é normal, non? Nun centro de formación, funcionan casi como centros de traballo. As empresas, antes o comentaba o conselleiro, chaman aos CIF pedindo os traballadores. Hai unha conexión moi íntima, non, entre as dúas partes, pero, bueno, contanoslo ti porque é o que sabes. Bueno, os centros integrados, como dixo o conselleiro, somos especialistas en formación profesional. E como tales, somos tamén centro de referencia para as empresas do sector, nas familias profesionais que temos dentro da nosa oferta. Cando falamos de especialistas en formación profesional, estamos nos referindo a todos os tipos de formación profesional. A máis conocida é a formación profesional, pois a ordinaria, pois os ciclos medios, os ciclos superiores, que efectivamente temos contactos coas empresas, contactos cada vez, gracias á creación dos CIFPs, esos contactos cada vez son máis comuns e máis habituais, non? Pero tamén temos outros tipos de formación profesional. Tamén ofertamos a formación profesional, de que é do mesmo ámbito, para persoas adultas. Este centro e a maioría dos centros integrados empezamos ás 8 da mañán, ás 8:30 da mañán, e estamos abertos hasta as 10:30 da noite. E continuamente están os talleres funcionando e temos distintos perfiles de alumnos que veñen en función das horas. E así temos ciclos formativos de grado medio en ordinario, ciclos superiores de grado medio en ordinario, temos oferta modular, ciclos formativos de grado para persoas adultas. Claro, módulo é o sinónimo máis ou menos de asignatura, para entendernos. Entón, o modular é que ti te matriculas en 2, 1, 3, 4 asignaturas dun ciclo, porque algunhas chas convalidan co que tes ti feito, co que os teus coñecementos, que é un esforzo que se está a facer agora o da cualificación, el darlle certificación aos teus coñecementos, e despois, bueno, para animar a xente a ir pouco a pouco, completando a súa formación. A oferta modular vai dirixida, sobre todo, a persoas traballadoras. Entonces, unha persoa que traballa ata as 5 da tarde, ven ao centro e de 6 a 10 se matricula nos módulos, nas asignaturas que ten esa franxa horaria. Ademais, tamén temos a FP Dual, o que decía antes, cada vez máis a oferta de FP Dual se incrementa ano a ano. O ano pasado, si é certo que tuvemos un frenazo aí, lóxico, pero, como comentábamos agora con Lorena, as empresas están moi interesadas e seguramente para o vindeiro curso a oferta de Dual en este centro se incrementará significativamente. A Dual sempre de adultos? A Dual sempre de adultos, é a oferta modular para persoas adultas. E logo temos outra circunstancia tamén que temos oferta en ciclos a distancia. No noso caso, temos 3 ciclos superiores na modalidade a distancia. E logo outros tipos de FP, estos serían as FPs, digamos, as comuns, as ordinarias, e outro tipo de formación profesional sería a que se consigue por métodos non habituais, digamos, que como é a acreditación de competencias. Traballadores que teñen experiencia laboral, que teñen uns saberes e uns coñecementos adquiridos ao longo dos anos e que, a través de uns procedementos que levamos a cabo nos centros, somos capaces de certificar eses coñecementos que teñen os traballadores, o que saben facer, eso é. E tamén impartimos cursos para persoas, para traballadores e para persoas desemplegadas. Claro, unha especie que era acelerada, era un pouco eso, non? Era formar de maneira intensiva a traballadores. Bueno, eu creo que o único que queda, non? Do que era acelerada que o CIF Someso. Sí, en Galicia creo que o de Vigo tamén era acelerada, non? O Politécnico de Vigo. Claro, que era o acelerada número 5, era este. Esa parte tal. Moi ben.
Eso sobre os centros, e tamén están os alumnos. Mais ou menos, non son cifras académicas, pero máis ou menos un de cada 4 rapaces de 16 anos en Galicia se pasa a la FP de grau medio, non vai ao bacharelato, vai a FP. E máis ou menos un de cada 3, un pouco menos, rapaces de 18 anos non vai á universidade, non se poñe a traballar, senón que vai a FP de grau superior. Ese 25, ese 30% máis ou menos de cada grupo é unha cifra interesante, é o que quere a Consellería quere que máis rapaces vayan a FP superior. Como é qual é o horizonte que lle gustaría ver ao Conselleiro? É unha cifra interesante, sabemos en perspectiva, se miramos para atrás é interesante, porque fai uns anos estábamos en porcentaxes baixísimos, pero é unha cifra que temos que incrementar cada futuro, e temos que incrementar, o dicía o director, que as novas modalidades de formación profesional, non? Que FP dual, cos coñecidos como másters de FP, cos ciclos superiores, porque realmente aí o que estamos facendo é formando profesionais de alta cualificación. Profesionais de alta cualificación que non só son demandados por o mercado laboral, senón que tamén teñen un retorno salarial moi significativo e son básicos para que as empresas poidan competir, non? Unha empresa, ao final, é a suma das súas persoas, e teñen que ter persoas cualificadas, preparadas e con, digamos, capacidades para facer medrar a propia empresa, non? E o noso horizonte, ahora mesmo en España, somos, xunto co País Vasco, as dúas comunidades autónomas... Estratosféricos, non? Non te creas, eu creo que estamos... Estamos máis preto que o mellor que outras comunidades, pero... Eu teño unha visita ao País Vasco para o mes que ven, estuvo o meu director fai moi pouco tempo, nós ben o recibimos, e non hai esa diferencia estratosférica, ni moito menos. Se hai unha diferencia estratosférica entre País Vasco e Galicia, eu diría e o resto. Aí sí. Ora, nós estamos, como soe dicirse, aí, non? Competindo e en algúns aspectos por diante. Pero nós temos que seguir traballando para que a formación profesional sea, digamos, a canteira do mundo profesional de Galicia, non? Como sucede en outros países para os quales miramos, pensamos na locomotora industrial empresarial de Europa, que é a Alemania, pois as porcentaxes de alumnos de FP é altísima. Nós temos que ir en esa línea, non? Agora mesmo, nós estamos entre todas as modalidades, en torno a 60.000 persoas. 60.000 persoas que se están formando nunha perspectiva de futuro da formación profesional. E creo que temos andado moito. Nos últimos 10 anos tivemos un salto, como dixen antes, cuantitativo e cualitativo significativo. Tamén nos queda moito por facer. E creo que tamén temos moito camiño que percorrer, moito onde mellorar, moito onde innovar, moito onde buscar novas oportunidades para os alumnos, buscar novas conexións co mundo da empresa, pero creo que estamos dentro de España, eu digo sin ningún tipo de falsa humildade, non? Estamos nunha posición moi relevante, cun grandísimo esforzo, aquí tamén o quero dicir, pois do profesorado, non? E do profesorado que está tremendamente implicado. Eu vexo moitísima implicación e motivación nos profesores, nos directivos dos centros, que se preocupan dos seus alumnos como se foran seus fillos, non? Conectando coas empresas, buscando oportunidades, falando para buscarlle traballo. Eu creo que ese é o que lle dá valor a formación profesional como unha vía formativa, educativa, sin dúbida, pero como unha vía, de creación de futuro para os alumnos. De todas maneiras, a educación galega en xeral, lo sabe o conselleiro mellor que ninguén, a nivel español non temos nada que envidiar a ninguén. O sea, en nada. Pero bueno, nin a nivel europeo, nin a nivel europeo, efectivamente, porque en equidade estamos na altura entre Noruega, Suecia, aí nos movemos, pero quero dicir que o que eu decía é que, claro, o País Vasco ten unha tradición de moitísimo máis tempo. E ten unha base empresarial máis sólida, máis asentada, con máis tradición, pero hoxe por hoxe, no ámbito da formación profesional, estamos a moita diferencia, nós e País Vasco, do resto. Cantos alumnos querría ter o conselleiro en AFP? Eu querría ter os alumnos que sexa capaz de dar salida profesional nas empresas. Claro, porque é moi difícil se pode morrer de éxito. É moi difícil cuantificado. Creo que en algunhas familias hai moitísima demanda. A veces tamén, incluso por tendencia, non? Falábamos antes de entrar,
da restauración, non? Fai X anos a restauración era unha profesión non moi demandada, hoxe é unha das máis demandadas, por exemplo. Ou falábamos de algunhas, por exemplo, carpintería, que en Galicia teñen un tirón potentísimo, noutras comunidades autónomas non. E depois tamén hai cousas curiosas, que a veces se ofertan ciclos en este propio centro de obra civil, de edificación, que a mellor non teñen a capacidade de chamar os alumnos necesarios, pese a que existe unha gran demanda empresarial e salarial dos alumnos. Creo que temos que estar a par, temos que ter a capacidade para formar a personas para que poidan topar un posto de traballo nos diferentes ámbitos. E, obviamente, sempre hai algunhas familias que teñen máis demanda, que tamén funciona por ciclos en ocasión. Nestes momentos, todo o que é sanitario, todo o que é informática, todo o que é madeira, ten unha hostelería, ten unha gran demanda, fabricación mecánica tamén ten unha gran demanda, outros teñen menos, pero tamén funciona un pouco en base a que é o importante, en fase tamén ás demandas que existen no mercado e a percepción que temos as familias e os alumnos de toparse un posto de traballo. En eso falaremos cando toque dos mitos, hai moitos mitos con respecto a eso, hai xente que o mellor non quere certo tipo de traballos pensando que son como eran antes e agora xa non son así, entón ás veces ocorre, o de edificación, que o ciclo de edificación saen delineantes de toda a vida, para entendernos. Agora está moi demandado, pero claro, a xente ten medo, recorda a burbulla da construcción, entón ten medo e non acude a estes ciclos cando os que saen, os rapaces que saen, teñen traballo seguro, porque as empresas non encontran quen. E, de feito, é unha cousa que lle quero preguntar a Lorena, agora mesmo, na túa empresa, que tendes máis problemas para ter técnicos operarios de base ou técnicos superiores, mandos intermedios? Que é o maior problema que tendes? Sara, en general, yo creo que el tejido empresarial, por la pirámide de población, llevamos unos años ya con dificultades prácticamente en casi todas las posiciones, y eso se percibe, es decir, hay más gente que se jubila que gente que entra en el mercado laboral, y eso es un problema en general. Pero sí es verdad que nosotros, al menos en KIMAC, sí percibimos que las estadísticas publicadas están correlacionadas con nuestra dificultad, y es que hay muchos más universitarios, y en cambio nosotros tenemos solo un 30% de las ocupaciones que tenemos dentro de KIMAC que sea necesario tener un título universitario, frente al 70% lo que necesitamos un ciclo de formación profesional medio o superior, Entonces, ahora mismo la mayor dificultad efectivamente nos la encontramos en las profesiones con una especialización que devengue de una formación profesional. Nos encontramos lamentablemente más personas sin ningún tipo de titulación, ni universitaria ni formación profesional, frente a personas con una especialización, Y eso pues implica un sobrecoste a las organizaciones de tener una curva de aprendizaje mucho mayor, y unas limitaciones incluso para esos alumnos a la hora de progresar dentro de cualquier compañía, o de un propio autoempleo, que también es otra vía que la formación profesional. Yo vengo en representación de empresa, pero es verdad que también el autoempleo es una vía que funciona muy bien, además. Que efectivamente, Entonces sí que a nivel de costes dentro de la compañía, pues evidentemente lo sufre, porque esa curva de aprendizaje es mucho mayor. Un alumno que viene de una formación profesional dual o de un ciclo ordinario, pues tiene ya una base de conocimientos en nuestro sector en cuanto a materiales, en cuanto a la calidad del producto, en cuanto a sistemas de información, a programas informáticos, que nos permite a nosotros, pues simplemente especializarle en el producto concreto, De la otra manera, tenemos que partir y casi impartir esas horas formativas del aula que se dan aquí, y lo haces con trabajadores que a su vez su función principal no es formar, sino que es producir, con lo cual tampoco tienes una dedicación de las 8 horas de esa jornada de ese compañero o compañera en poder, como en un centro, atender a esas necesidades formativas. Fala Lorena de que os alumnos que saen da FP coñecen o funcionamento das máquinas, dos ordenadores, os programas co que se usan nas empresas, e iso é grazas
ao esforzo de dotar de recursos aos centros de FP, pois dotándoles de maquinaria adecuada, pero tamén e sobre todo da formación dos profesores de FP, porque a Consellería Xunta gástase moitos cartos, invirte moitos cartos neste capítulo. Por exemplo, outro día estaba eu mirando o listaxe de plans de formación de profesorado, que saiu vai pouco esta semana, bueno, sorprendeume porque, a ver, os xornalistas somos moi da anécdota, pero hai un plan de formación, é dicir, nun centro de secundaria galego, os profesores van recibir unha clase de xestión integral, non unha clase, un curso de xestión integral de refugallos agrarios que lle costa a Consellería 13.000 euros o curso. A mí me parece, non digo que sea desfasado o precio, digo que me parece moi importante, moi interesante ese esforzo, pero o esforzo ademais, por exemplo, no caso do Someso, ides ter un curso de plotter de corte, personalización de vehículos, a ver se me explicas o que é, que son 100 horas de formación dos profesores, 100 horas e semana e media en eses profesores, que me imagino que implica unha reconstrucción de todos os horarios, unha reorganización horaria no centro, que costa a Consellería 12.000 euros, que supoño que estarán moi ben gastados, non o dúbido, pero, claro, todo eso é un esforzo que, lóxicamente, eu pregunto a Víctor, me imagino que ten unha repercusión directa na formación dos alumnos, non? Sí, por suposto, claro. Antes de nada, queria dicir, nos non reorganizamos nada para esos cursos. Esa formación, os profesores recíbena fora da súa hora de traballo. Ah, vale, o sea, que unha implicación do profesor, efectivamente. Un esforzo, o sea, un superesforzo de toda... Fora das horas lectivas. Lectivas, efectivamente, non nas horas de traballo, nas horas de lectivas. Entonces, non sei, digamos, o que quería decir é que o alumnado non lle repercute, non se ve perxudicado. Non que o alumnado pagaba el pato. O alumnado sigue co mesmo profesor, que é o profesor, unha vez que acaba a súa xornada lectiva, que non a súa xornada de traballo, pois continúa coa súa formación. Claro, e digo que eso é automático, é dicir, os profesores, explícanos mínimamente que é o plotter de corte de personalización de vehículos, porque xa me quedou a mía dúbida. Eu non son de especialidade, pero... algo máis que eu digamos que saberás. son, como se dice, non me sale o nome, non son as pegatinas, é para tunear os coches. En lugar de que con pintura, pois con eses adhesivos, vale. Vinilos, efectivamente, con vinilos. Nosotros trabajamos con esas máquinas. Aí, con los... O sea, que claro, cando colles un rapaz que vende Someso, que os profesores saben manexear estes plotters, entón, cando chegan a Quimac, saben manexear os plotters. Saben manexear. Claro, es que esa é a cuestión, non? Pero eu falei co profesor o que leva o proxecto este. E, bueno, eso é unha maravilla, parece ser. Parece que esa máquina fai todo. Ti diseñala e te le pinta, te lo corta, fai todo. Bueno, claro, me imagino que necesitas 100 horas para manexarla ben, para... Logo, despois está moita xente implicada, son moitos, creo que son 4 profesores deste centro, están profesores, ahora mesmo non recordo, non sei se é de Ferrol ou de Betanzos. Que veñen aquí para... É un proxecto de formación, ese proxecto de formación que nos diseñan son os propios profesores, porque hai dúas vías, digamos, non? Temos os centros de formación de profesorado que nos preguntan nos centros, os departamentos, cales son os cursos, as formacións que desexamos recibir. Entonces, salen publicadas e os profesores nos apuntamos. E logo tamén hai esta vía dentro do mesmo procedimento, que son os propios profesores, pois, dun departamento, que isto máis específico, vamos a organizalo, preséntaselle o Cefore ou sabemos que din que sí. É interesante, vamos. E o certo é que, bueno, eso demostra o nivel de capacitación que teñen despois os alumnos. Canto invirte a Consellería en cursos de formación o sea, na formación continuada dos profesores de FP? Bueno, en formación é moi difícil desagregar, non? Porque moitos cursos están vinculados tamén a rede de formación e hai cursos que poden estar para profesores e tamén para profesores dos IES, non? A formación profesional en partidas específicas, estamos en torno a 300 millóns de euros, non?
pero iso se lle engaden partidas como esta que non están desagregadas, non? Pero máis alá do que se invirte, hai un dato que creo que é moi importante, que acaba de la del, e é que normalmente hai aspectos básicos, a formación nos equipamentos. E de onde para dar ese curso de próter ten que haber un próter, que eu o coñezo, non sei como é esa máquina, non? Pero me refiero que o que se inviste en formación nun profesor se multiplica por os alumnos que ten. E se nós queremos ser competitivos, se nós queremos darlle resposta pois a estes señores, nós temos que saber primeiro o que demandan estes señores, o que é necesario para que sexan competitivos e poidan competir, e segundo, formarnos en esas materias. E hai cousas tremendamente especializadas, non? E aí hai, pois, eu creo que hai un sobreesforzo moi significativo por unha parte do profesorado e tamén da administración, que recolle, a través dos CFR, dos CEFODES, recolle pois as demandas e a partir de aí cada curso, sí, costan sobre 10, 12.000 euros e dan as accións formativas necesarias para poder implementar. Estamos falando, ademais, para 4, 8 profesores, un grupo pequeno, é dicir, é que é un nivel... É que hai moita especialización. Ese curso de próter, que eu non sei o que é, eu creo que seguramente é máis un curso de programación informática que de traballo manual. O plotter é como unha impresora gigante, para vinilo, que corta, que pinta, bueno, esta parece ser que fai... Pero hai que meter AutoCAD, hai diseño, hai programación... Claro, non, está claro que... Por eso falamos da cualificación, é dicir, os traballos de hoxe non se parecen nada aos traballos de fai 15 anos. Claro. E os profesores de hoxe tampouco. Claro. Nin os equipamentos, nin os centros. Pero eu que tamén quero transmitir é un pouco o esforzo que está a facer a administración e os profesores, porque de nada sirve ter eses cursos se a xente non vai, ou a xente non pide o curso adecuado, o curso que necesita, se ti podes poñer as mellores máquinas e a xente non a sabe usar, non vale para nada, non? Entón, ese esforzo que, cando dicía o conselleiro, cada eslabón é moi forte, hai moito compromiso por parte de todos, eu penso que neste caso combínase así. Isto tamén me dá paso para falar da FP Dual. A FP Dual nace para que, dun xeito, acopia un pouco o modelo alemán, que as empresas deseñen a formación dos seus traballadores en colaboración cos centros educativos. Pero claro, aquí temos un problema, non sei se está xa máis ou menos solventado, que a empresa galega é pequena, non hai grandes empresas, o mellor que o que pasa no País Vasco, grandes grupos empresariais que necesitan traballadores todos os anos, entón poden ter traballadores formándose todos os anos. As empresas galegas, que son máis pequenas, pois ao mellor non necesitan sempre todos os anos. Como está a situación? Sei que é un esforzo, os ciclos duais, ademais, cambian moito, mellor hai 2 anos, despois outros 2 anos non, en fin, se adaptan moito, non? É moi flexible. Como está a situación en Galicia? Cantos ciclos temos hoxe duais? Pois estamos en torno a 160. Caramba, tamén no último ano medramos prácticamente 100, no último ano. É certo que habíamos caído por situación da pandemia, non? Pero o primeiro ciclo dual, eu lembro, foi no ano 11, foi con Colemain, con empresa que xa non existe. Pero son tremendamente flexibles, responden ás necesidades das empresas. E cal é a gran ventaxa que temos? E que en Galicia é un sistema de formación profesional puro, no sentido de que se hai unha implicación total da empresa, non só aportando a formación dos seus traballadores, que forman os nosos alumnos, senón que tamén sufragan os gastos. Noutras comunidades autónomas, a administración lle dá diñeiro á empresa para que faga FP Dual. Aquí é ao revés, aquí a empresa é a que aporta os recursos. É un matrimonio de conveniencia. E é certo que aquí se sigue o modelo alemán, que é, digamos, a referencia. Unha estrutura empresarial moi difícil, con microempresa, con poucas empresas grandes, pero fomos capaces de involucrar a pequena empresa e ter moitos ciclos duales onde participan 4, 5, 6 empresas, onde cada empresa, cada taller, incluso a nivel autónomo, colle 2 personas, 3, 4, e en vez de que en FP Dual participan as principais empresas do país, algunhas coñecidísimas por todos, as principais empresas do país teñen ciclo de FP Dual, pero tamén temos ciclo de FP Dual con 6, 5, 4 empresas pequenas que colaboran
e forman unha especie de comunidade de bienes e teñen un ciclo de FP dual. Aproximadamente temos 570 empresas que participan nos diferentes programas de formación profesional dual. Desde unha empresa que a mellor ten un alumno solo, a algunha empresa que ten 4 ou 5 ciclos. Depende un pouco a entidade e a demanda de cada ciclo, de cada empresa, perdón, pero realmente fomos capaces de crear unha estrutura que dá resposta e se adapta ás características empresariais do país, onde hai, predomina a microempresa, hai grandes empresas que lle damos resposta, pero predomina a empresa pequena, non? A nosa estrutura empresarial é como é, non? Pero fomos capaces de ir progresivamente xenerando o que dicía ao principio, que creo que é a clave, o clima de confianza en que as empresas se involucren, participen e sepan que se confían en nós para ter, digamos, para dotarse de bons profesionais no futuro, van ter resultados. É obvio que se a resposta da formación profesional non fose o suficientemente interesante para as empresas, non participarían, pero cada ano imos a máis, insisto, este ano casi 100, estamos en 160 ciclos aproximadamente e tuvemos un crecemento exponencial, non? Eu me lembro, xa fai tempo, non? Que había unhas críticas terribles a FP dual, non? No Parlamento, unhas críticas terribles, e hoxe creo que todo o mundo demanda porque e había aposta o medo de ter traballadores de clase B con soldos peores, non? Sí, pero ese era un discurso moi, eu creo que moi cortopracista, non? Porque o outro discurso é, aquí hai persoas que se están formando, que están estudiando, que van ter un título e que a súa vez reciben unha remuneración pequena, comparativamente co profesional, pero unha especie de beca. Bueno, sobre todo a posibilidade xa de quedarte nesa empresa, que é un pouco mellor que a xente... Coñeces a cultura da empresa, a empresa te coñece a ti, e o dato, digamos, máis importante é a empregabilidade. Aproximadamente o 92-93% dos alumnos de FP dual se quedan na propia empresa. Claro, porque unha empresa que forma traballadores é porque os necesita. Correcto. Entón, se xa os tes formado, para que vas coller un de fora, non? E, obviamente, o alumno ten unha gran oportunidade, non? Por iso digo que é un matrimonio de conveniencia, no bo sentido da palabra, non? Porque é bo para as empresas e é bo para os alumnos. Y en este caso, Lorena, ¿tú qué crees que aporta la empresa, aparte de, evidentemente, de formar su propia cantera y de formar a sus trabajadores, qué le aporta la empresa a los institutos, a los centros de enseñanza a través del sistema dual? Bueno, yo haría dos digamos, bloques, ¿no? Uno de ellos, muy importante, que sería que las empresas no tienen una necesidad de competitividad en el mercado y, por lo tanto, si bien la Consellería efectivamente hace un esfuerzo importante en inversión, ¿no? Tecnológica, las compañías, evidentemente, ya por una razón, ¿no? de productividad y competitividad, sí que cuentan en general, ¿no? pues con maquinaria, ¿no? de vanguardia, con softwares pues que acaban de salir, ¿no? y están pues constantemente innovando, ¿no? Entonces esa parte me parece fundamental, al menos en nuestro sector, ¿no? que nos permite que los alumnos que han pasado por estos centros luego vean, ¿no? pues softwares que aquí igual por precios de licencias, por ejemplo nosotros tenemos algún software de diseño que cada licencia son más de 6.000 euros. Claro, licencias cada usuario. Cada usuario, claro. ¿no? Cada usuario. Entonces evidentemente ese tipo, ¿no? Aquí pues en los centros se puede trabajar trabajando con modelos 3D, una vez que aprenden a trabajar en 3D, la herramienta después a la que vayan, pues se adaptan fácilmente, ¿no? Pero esa inversión, ¿no? en cada alumno, ¿no? pues posiblemente no se pueda afrontar desde esa parte. Hay dinero, pero tanto a lo mejor por ahora no, ¿no? Ese es un bloque, ¿no? Y yo luego añadiría otro bloque que en las aulas también existe, ¿no? que es la parte de habilidades dentro de una organización, ¿no? Es muy importante el trabajo en equipo, eso se produce aquí, pero es muy importante adquirir determinadas habilidades dentro de una compañía, ¿no? Pues surgen problemas, cómo me enfrento a ellas, ¿no? Qué soluciones aporto, con mi compañero, ¿no? Cómo respondo al que me está formando, ¿no? Qué visión global tengo de cómo mi trabajo, ¿no? pues afecta a otras áreas, la parte de la comunicación, ¿no? y todas esas habilidades pues yo creo que también son enriquecedoras a nivel personal y a nivel profesional, ¿no? y dentro de una empresa que tiene ya pues una responsabilidad más allá de una nota, y es que donde estás
colaborando, se va a poner ese producto, ¿no?, en un local comercial o un hotel, etcétera, pues bueno, esa responsabilidad, ¿no?, y que te obliga desde luego, bueno, pues a trabajar esas skills, ¿no?, esas habilidades blandas que decimos desde el área de recursos humanos. Entonces toda esa parte, pues a mí también me parece fundamental que se adquiera, bueno, pues no solo en el aula, sino también en el día a día de una compañía, ¿no? Hace poco he estado yo en el CIF Ferrolterra y estaba entrevistando a un alumno de un ciclo de fabricación mecánica, que no recuerdo cuál es porque hay 40.000 y ya no me acuerdo qué ciclo es, y entonces me decía que él estaba en Dual y estaba en Navantia, y que le gustaba mucho que los trabajadores que les estaban ayudando, los compañeros que se iban a jubilar, que estaban muy orgullosos de poder compartir sus conocimientos, porque decían, es que si yo no te tengo a ti aquí enseñándote, lo que yo he aprendido durante mis 20, 30, 40 años haciendo esto, se va a perder. Entonces es un capital, un conocimiento que no es injusto absolutamente, es tremendo, ¿no?, que se pierda y que de repente llegue uno y no sepa hacer, no tenga a quién preguntar, ¿no? En cambio así ya los forman, y me sorprendió la reflexión de ese chico, que era lo que más le impresionaba, ¿no?, de sus compañeros. Efectivamente, yo creo que el tejido empresarial, ¿no?, pues sí que macroorganizaciones tienen muy estandarizados sus procesos industriales y el conocimiento está más en la compañía que en las personas. Pero en la mayor parte de las compañías el conocimiento sigue en las personas, ¿no? Es difícil estandarizar cada una de las labores que hace, ¿no?, y por lo tanto tiene que haber ese traspaso de generación en generación, ¿no? Además, las nuevas generaciones que llegan yo creo que tienen mucho que aportar, quizás pues efectivamente falta esa experiencia, ¿no?, pero por ejemplo, antes lo decíamos, vienen con habilidades digitales, ¿no?, que igual el trabajador que está a punto de acceder a su jubilación pues tiene más dificultades, ¿no? Entonces, bueno, se produce un binomio, ¿no?, que bueno, que yo creo que es interesante, ¿no? Pues uno puede trasladar todo el conocimiento y experiencia, ¿no?, cómo se resuelven los problemas, etcétera, a los que se debe enfrentar, y el otro le puede acompañar, ¿no?, en las habilidades digitales que hoy en día también en el mundo de la industria son necesarias, ¿no? Porque pues esta característica que veíamos de la FP como un trabajo manual, yo creo que ha quedado el ya carpintero con el lápiz, efectivamente. Ahora el AutoCAD y cosas así, ¿no? De hecho, eso nos da pie para hablar de los mitos. Es muy interesante cuando uno habla con gente. Yo sé poco de la FP, no me puedo comparar ni de lejos con los que comparto mesa aquí, pero sí es cierto que cuando hablo con gente que no tiene ningún contacto con la FP, hay un montón de mitos, algunos no es que sean mitos, es que eran realidades hace media hora, ¿no? Y uno de ellos, el que comentaba yo al principio porque me preocupa mucho, es la FP superior. Un alumno de FP superior puede pasar automáticamente a la universidad. Eso es muy importante. Además hay un trasvase sorprendente, o no sorprendente, yo creo que es lógico, entre la universidad y la FP. Eso es así, ¿no? Los alumnos de FP superior pasan a la universidad, otros de universidad vienen a la FP superior para tener experiencia. Sí, bueno, lo que comentábamos antes tamén, cando na crisis do 2008, do 2010, 2011, que eu era o secretario deste centro, e daba esa circunstancia na crisis esta da construción, que tiñamos na familia de edificación e obra civil, tiñamos moitos alumnos, tiñamos moitos arquitectos matriculados nos ciclos formativos que aproveitaban pois ese período de crisis para formarse en cosas máis prácticas que temos nos ciclos formativos. O paso dos ciclos superiores á universidade pois tamén é así directo, e ademais dáse tamén outra circunstancia que dos ciclos superiores á universidade validanche créditos, pero ao contrario non. Pero agora sí, creo que sí, que a nova lei é unha das novidades é que se validen créditos da universidade para o FP, que tamén é lóxico, claro. Es que esa é outra, é dicir, unha rapaza acaba un ciclo de FP. Vou poñer un caso extremo que a mí sorprendeume moito. O grao de física, ese grao tan difícil, bueno, convalida 30 créditos co ciclo de estética integral. É dicir, un esteticien pode facer física, a carreira de física, rematar o seu,
pode entrar directamente, bueno, directamente hoxe coa nota de corte que ten física non, pero pode presentarse as asignaturas específicas de subir nota coa súa media, máis as asignaturas, e pode entrar na carreira de física sen ningún problema. E lle convalidan 30 créditos que son 5 ou 6 asignaturas, non? Entón, eu lle preguntaba ao decano de física naquela época, cando me enterei deste dato, eu lle decía, pero como convalidades 30 créditos a un ciclo de... Dice, bueno, tamén teñen que sacar os 210 restantes, non? Pero quero dicir que hai esa facilidade, esa flexibilidade, que nós pensábamos que, claro, alguén que dice, bueno, pois eu quero facer esteticien, o último que pensas, de feito, creo que non houbo ninguén que o pedira, quero dicir, pero bueno, o último que pensas é que pode acabar facendo física, pero é certo, pode facelo sen ter ningún outra parada intermedia. Ese é un dos mitos que ten a FP, pero hai moitos. Contra que mitos ten que loitar a Consellería? Bueno, creo que os mitos... O presuizos, vamos, de todo un pouco. Xa son parte do pasado. Eu creo que agora temos que construir os mitos do futuro. E o que nos preocupa, creo que a todos os presentes, é construir un mito dun FP que sea útil para os alumnos, que sea útil para a sociedade, que sea útil para as empresas e que aposte por o que estamos a falar, que aposte por a flexibilidade, que aposte por dar resposta ás demandas das empresas e ás demandas dos alumnos, que sexa moi transversal, que sexa moi dinámica, teña capacidade de adaptarse ás novas necesidades, o mundo, o saben perfectamente, a xente que está na empresa cambia moi rápido, non? E nós somos unha administración e temos que camiñar de xeito parello, non? Para non quedarnos atrás, que seamos capaces de tamén trasladar aos nosos alumnos unha capacidade de innovación e de pensamento que sexa positivo para poder adaptarse aos cambios, para poder aportar solucións. Creo que temos moitos mitos para construir. E creo que se están construindo con unhas bases sólidas, non? E esas bases sólidas, pois é, digamos, tanto a tendencia dos últimos anos como as expectativas que temos a medio plazo. Por exemplo, este ano implementamos, aquí seguro que hai moita xente que os coñece perfectamente, implementamos unha nova modalidade, os cursos de especialización, os másteres de FP. Sí. Non? Quen iba a dicir que nun máster de FP ou nun ciclo de FP se estudiase Big Data, xestión de datos, inteligencia artificial e a vez tamén panadería. E teñen demanda todos, e hai sitio para todos, porque tamén necesitamos que os oficios tradicionais se manteñan. Pero panadería de alto nivel, de alto nivel, de alto estándar, por suposto. Pero videoxogos, é dicir, que necesitamos construir, en certa medida, pois as profesións do futuro, e con unha dosis moi alta de flexibilidade, de adaptación, de conexión coas empresas, e esos son os mitos que estamos construindo, e creo que, afortunadamente, a percepción social hoxe na FP se mide polo que dicía ao principio, polo prestixio, non? E isto se fai con unha conxunción de todo, de formación, de implicación, de motivación, de confianza, e isto é o que nos interesa. O pasado está pasado, xa pasou, e agora temos que construir o futuro, e creo que os mitos de FP teñen bases sólidas e se están asentando en todas as persoas. Pero eu teño un do que quero falar, porque me parece tamén moi interesante. É certo que di o conselleiro de que estamos construindo os mitos do mañana, pero hai unha cousa que é moi que o vemos dende fora, ao menos, que é o sesgo de xénero na FP. Hai FPs, ciclos masivamente de mulleres, e ciclos masivamente de homes, de chicos e chicas. É unha cousa sorprendente, porque Lorena, contanos, o traballo que fan os vostros técnicos en Quimac non necesitan ninguna cualidad para ser más de chicos que de chicas, ¿no? ¿Cómo? No, Sara, de hecho en la FP nosotros tratamos con nuestro plan de igualdad que sea una vía, ¿no? de atracción hacia la industria de mujeres, ¿no? Porque, bueno, pues efectivamente sí que no hemos sido capaces, ¿no? de trasladar la innovación que ha llegado a las compañías, ¿no? de la mano de las máquinas, de la tecnología, y que ha implicado que efectivamente esos trabajos tradicionales, ¿no? como podíamos decir antes la madera lebanista, ¿no? con el lápiz, con tal, pues eso ha quedado relegado a que realmente lo que
tenemos son programadores, ¿no?, que son capaces de optimizar los tableros, ¿no?, con una precisión altísima, son capaces de diseñar, ¿no?, muebles, y que las propias máquinas, mediante pues, sistemas de almacén automático, etcétera, pues toda aquella carga manual, ¿no?, etcétera, que podíamos visualizar, pues está minimizada, ¿no? Entonces realmente pues tenemos todavía una inserción laboral de las mujeres en la industria baja, ¿no?, y que nos gustaría también, ¿no?, con los centros, y así lo hacemos siempre, dinamizar, dar a conocer en los institutos, y desde, bueno, con la responsabilidad de los padres también que somos, ¿no?, desde pequeños que nacen, pues tratar de eliminar, ¿no?, ese sesgo que puede haber, ¿no?, y desde luego... Claro, y al revés, es decir, os ciclos de sanidade, que son os ciclos de cuidado, os ciclos das familias de sociocultural, que tamén pues, os de educación, os de dependencia, aí son masivamente femininos, sin ningún motivo, es decir, os pais cuidan igual aos rapaces, os homes cuidan igual aos rapaces que as mulleres, pero sí é certo que hai ese sesgo, e despois tamén é certo que, aínda que parece que a forza é necesaria, bueno, eu penso que as mulleres somos moi fortes, as mulleres galegas demostramos, eu penso, ao longo da historia, que non temos nada que envidiar en forza a moitos homes. Pero, bueno, é certo que existe ese sesgo, eu quería contalo aquí porque é unha cousa que o vemos cada ano. Bueno, hai que ir corrixendo as cousas, hai que sinalarlas para corrixilas. E, bueno, xa chegamos ao fin da charla, e algún tema que quedou no medio, pero non dá tempo, unha hora é o que é, e non quería rematar sen preguntarvos cales son os retos da FP, de un xeito así breve. Pido un titular, pero como xa nunca me dades un titular, pois contado o que querades. Cales son os retos da FP dende o teu punto de vista, da FP galega de hoxe? Bueno, pois, un pouco sería o resume do que viñemos a falar hoxe aquí, non? Ser capaces de dar resposta á demanda das empresas, ser capaces tamén de dar resposta á demanda da sociedade, e ser capaces de adaptarnos tamén ás novas tecnoloxías, a todas estas novas... Os cambios constantes. Ser capaces de adaptarnos a todos estes cambios que se producen de maneira tan acelerada e tan rápida. Sí, o que di o conselleiro, de ter un ciclo de Big Data, bueno, é unha cousa que efectivamente mañán será outra cousa que apareza, que non a coñezamos. Bueno, pregunto primeiro a Lorena, cal son os retos que ti pensas que ten a FP galega hoxe? Desde el ámbito de la empresa, sí, ¿vale? Que te toca, claro. Diría visibilizar la calidad del empleo, de la formación profesional, ¿no? Visibilizarla, ¿no? Dar a conocer efectivamente, ¿no?, las condiciones pues salariales, de horario, de empleabilidad futura, ¿no? De empleabilidad en otros sectores, ¿no? Porque antes lo decía Víctor, tenemos trabajadores que han terminado un ciclo, están con nosotros en la empresa, y con la suerte de que SOMES o otros centros tienen un horario nocturno, salen de nuestros centros y vienen a las aulas y se enganchan en otro ciclo profesional, ¿no?, o del medio al superior. Entonces, bueno, pues visibilizar esa calidad del empleo, ¿no?, que, bueno, pues y desmitigar, ¿no?, de alguna manera, pues que la FP no tiene carrera profesional, tiene mucha carrera profesional, y en las compañías tenemos una necesidad absoluta de tener especialistas para poder dar productos de calidad al mercado. Pois, non sei cuáles son os retos que ten o conselleiro para a FP? Bueno, eu creo que o principal reto é ser útil. Ser útil porque a FP é un medio para mellorar, digamos, as perspectivas individuais de cada alumno, e para mellorar pois a viabilidade dos sectores productivos e do emprego, non? E creo que esa idea de utilidade e de que é un medio para cada uns fins, creo que é o máis importante. A partir de aí temos subobxectivos, non? A flexibilidade, a conexión co mundo laboral, pero vai todo orientado a que os alumnos teñan oportunidades de futuro, non? Porque ao final o paso por un centro educativo, sexa a FP, sexa a universidade, ten unha finalidade, e é, en certa medida, encauzar a túa vida individual como persona en base pois, a uns coñecementos que vas adquirindo
e que te posibilitan desempeñar pois, unha vida digna nun emprego no que sexa. Non? E creo que esa FP o fai. E se a vida iso lle digna, sumamos... eu insisto que vida digna supón un bo salario, porque é así, é dicir, son bons salarios os dos unha persona cualificada. E se iso lle sumamos pois, o aporte positivo que lle genera pois, a unha compañía, a unha organización, creo que temos un círculo virtuoso. E nos últimos anos en Galicia o estamos vendo, as demandas do mundo laboral cara á formación profesional para demandar profesionais é altísima. E creo que ese é o mellor indicador, a empregabilidade e a demanda que existe do mundo empresarial e en resumen, a confianza que a empresa cada vez máis ten en nós, ten en todos os presentes, é dicir, ten no mundo da formación profesional como a base para que unha persona se forme, unha persona poida ter un bo emprego e as empresas poidan ter bons profesionais. Claro, e teñan, ademais, unha carreira, que é o que decía Lorena, unha carreira profesional, pode chegar a ter certa proyección profesional que non é solamente ser operario e quedar aí, sino que é un esforzo que fan todas as administracións de formación permanente, non, dos traballadores, para tamén que esa parte de traballar, de ter unha carreira que tamén é interesante, non? E, bueno, eso é hoxe, eu penso que fixemos un repaso así rápido, pero eu penso que interesante, al menos das principais cuestións relacionadas coa FP. A vostede, pois, simplemente lles convido ao último dos encontros, que será en uns días, que falaremos dos programas de innovación que hai na educación galega, que son unha locura, o sea, se a FP, bueno, cada vez que falo de algún dos temas, es que, claro, a FP é unha locura en cuestión de recursos e de esforzos, pero en innovación Galicia tamén está nos primeiros postos, xa non sei se dicir nacional, internacional, xa non sei moi ben, direi internacional, porque, bueno, pois xa me vengo arriba, e así imos falar a vindeira ocasión, xa o verán. Moitas grazas, boas tardes.